E quen dixo que Carmelo Matalobos non fora un home sensible, ten rumán. Era a súa maneira, pero... Por fortuna aquí toca un tipo que non, que é bastante máis racional, bastante máis frío cos sentimentos, e que é capaz de aillarse un pouco das cousas, e efectivamente ten así o corazón un pouquiño máis de puré. Como familia nos Matalobos non tiña máis ca unha nai. Aquí teño un pai, porque esta chegalle tamén, senón que se vai vendo co tempo, chegalle moito, moito, moito. Creo que de feito que son veciños, que son o número 24 e 26 da mesma rúa. Os Matalobos e máis os Pardoeira, eu creo que están aí, teñen o pazo adosado. O que lle pon Sofía neste caso na vida a Emilio, eu creo que é un pouco de pementa que lle facía moita falta, porque estaba o home un pouco soso. Creo que a nai de Claudia foi desas mulleres que non lle aportou demasiado a Emilio, o mellor que lle quedou, tanto un como outro seguramente, fose esa rapaza Claudia.